Decía que nesta parte do evento agora vamos a ter un enfoque xa máis práctico, vamos a poder ver, pois, bueno, como estas políticas teñen un impacto real, un impacto tanxible que, bueno, vamos a ter unha presentación agora da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural na que nos, bueno, vai explicar este instrumento no que se basou o traballo tanto en Rusti como en Down to Earth, tamén, bueno, traballa un pouco alrededor deste instrumento da Xunta de Galicia. E, a continuación, finalizada esta presentación, un pouco para que bueno, se entenda este cambio, vamos a visitar esta aldea modelo de francos de Proendos. Entón, bueno, damoslle paso ahora a Carlos Díaz, que será a persoa que encargada de presentarnos un pouco esta aldea modelo e o cambio que supuxo. E aproveito tamén a facer unha pregunta aquí que tamén tuvemos desde o chat. Bueno, bo día, gracias pola invitación. Xa dixen cando cheguei que non facía falta que viñera, que había xente aquí que podía falar igualmente das aldeas, vamos. Bueno, eu son Carlos Díaz, traballo na Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, administración a estes que antes nos tirabades un poquinho das orellas, vamos, na charla anterior. Vale. E sí, concordo con moito do que se falou, de que hai que ter resultados, e que eu creo que isto que vos vou tratar de enseñar, pois si amosa resultados, vamos, do que se fixo. Isto debería... Pasa de dúas en dúas, perdón. Ben, bueno, vou estar de pé, que estou máis a gusto, se non vos importa. Vale. Contexto administrativo, quero dicir, somos a administración, de que estamos, cando falamos de mobilidade de terras, abandono, recuperación de terras, aldeas modelo, polígonos agroforestais, etcétera, etcétera, estamos falando do contexto administrativo, eu poño aí de dúas cousas. Primeiro, a normativa que o regula. O sea, temos aí a Lei de Recuperación da Terra Agraria, que é do ano 21, e outro pé é a quen lle toca gestionar eso. Temos aí posto a Gader, pero entre a Gader abarca, se me poño así non vedes vos, perdón. Así. A Gader abarca varias áreas temáticas. Bueno, pues nós estamos na Subdirección de Mobilidade de Terras, que, bueno, basicamente nos toca todo este tema de aldeas, polígonos, recuperación de terras. Antecedentes que vos quero contar, bueno, cando falamos de movilización de terras, bancos de terras, etcétera, recentemente remontámonos ao 2007 co Banco de Terras, cando se crea. Menciono o Banco de Terras porque ten importancia en todos estes instrumentos. Despois, outra lei que veo despois, no 2011, ese ditame da comisión, cando foron os lumes do 17, aí saliu unha comisión no Parlamento galego e de aí saliu un ditame que moitas desas cousas dese ditame se recollen na Lei 11/21 de recuperación de terras. E aí vedes un mapiña que ora amplío máis. Esas actuacións de mobilidade de terras, bueno, ese é un mapa do ano 2018. Son estas, nos chamamos de proxectos piloto, experiencias, que nos fixemos desde o Banco de Terras, que logo despois deron lugar a cousas que se recolleron na lei. Un deses exemplos vamos ver hoxe, porque a aldea modelo de Francos de Proendos ten un orixe nunha actuación destas, digamos, piloto de mobilidade de terras. Bueno, como me avisaronme que tiña sobre 10 minutos, entón vou directamente á aldea modelo. Vale? As aldeas modelo é un instrumento de recuperación de terras que se regula na Lei 11/21 de recuperación de terras. Hai 3 instrumentos de recuperación de terras definidos na lei. As aldeas modelo, os polígonos agroforestais e as actuacións de agrupacións de xestión conxunta da terra. Unha aldea modelo, bueno, poño aí, pero vou contar mellor aquí. Unha aldea modelo, bueno, é un instrumento de recuperación, e os instrumentos de recuperación teñen 3 características en común.
A primeira, un ámbito territorial no que actúan, teñen que ter sempre unha superficie mínima de 10 hectáreas. A segunda característica é que ten que ser en terrenos onde haxa abandono. Onde haxa a mitad do ámbito ten que estar abandonada ou infrautilizada. E a terceira característica, que xa saliu tamén antes, é que teñen que estar de acordo en levar o proxecto adiante o 70% dos propietarios. É dicir, as persoas que representen o 70% do territorio que abarca o proxecto. Por lo tanto, ten que haber un gran consenso, un importante consenso entre os afectados para que saia adiante. Aquí, agora sí que teño que poñerme diante. Bueno, o primeiro que vai ser a aldea modelo é que ten que haber unha aldea. Ten que haber, que parece de perogrullo, pero ten que ser así, vale? Esta é a aldea que está aquí, bueno, onde vedes, se aprecia moi ben, pero onde está a residencial, a parte residencial da entidade, da poboación, vale? Esa franxa de azul que vedes como un buffer de alrededor desa aldea son as faixas de xestión de protección da biomasa. Estas que este ano tamén volveron a salir moito en debate, son os 50 metros que hai que ter protegidos alrededor da aldea para protexer dos incendios, basicamente, vale? E a liña vermella é o ámbito do proxecto da aldea modelo, pois no que actuamos. Esta non é daqui de Francos de Proendos, é tamén na provincia de Lugo. Son 15 hectáreas, a aldea para os montes, sabedes o número de titulares, de parcelas, etc. Esta aldea iniciouse en febreiro de 2020, aí está o acordo de inicio cando se declarou, e en abril de 2021 esa aldea estaba en produción e os arrendamentos feitos, xa estaba recuperado o que era o abandono da aldea e xa estaban os arrendamentos feitos de posta en produción. É dicir, en un ano e pouco houve resultados. E isto pasa tamén coas outras aldeas, como veremos. Que me queda máis das aldeas modelo? Bueno, son proxectos voluntarios, non o dixen. Os proxectos de recuperación de terras da lei son proxectos voluntarios. Si non hai acordo dese 70%, non hai proxecto. Quer dicir, vale, que entonces que é importante telo cando vamos a traballar. Bueno, hai 21 aldeas modelo declaradas en Galicia, a raíz da lei, das cales 18 delas están rematadas, é dicir, se fixo todo o traballo de investigación, as que saliron a concorrencia pública, se adxudicaron e están arrendadas. É dicir, se revertiu a situación de abandono e se recuperou e se puxo a producir eses terreos. O sea, 18 de 21 non me parece tampouco un mal ratio de obxectivos conseguidos. Vedes que onde están situadas, o sea, están situadas pois onde máis abandono hai en toda Galicia, que é sobre todo a provincia de Ourense e o sur da de Lugo, zona montaña. Bueno, isto para que vexades, somos administración, isto ten un procedemento administrativo. Esta é unha simplificación do procedemento administrativo que hai que levar a cabo para declarar e acabar unha aldea modelo, vale? Quer decir que, aínda así, pois ten uns trámites que hai que seguir, que falábamos antes tamén. Non podemos entrar aí como Pancho Villa, hai que seguir un procedemento, publicacións, notificacións, etcétera, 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 vale? Ben, estamos en Francos de Proendos. Víades na primeira presentación, bueno, na segunda, que falábamos de antecedentes, vale? Esa que vedes en amarelo, no sur, ese proxecto de mobilidade, fíxose entre os anos 18, 19, son unha experiencia desas pilotos que fixemos desde o Banco de Terras, anterior á lei de recuperación. Que fixemos aí? Pois definir un ámbito e contactar cos propietarios. Eu digo para facer como dicen os nosos labregos, os nosos avós, hai que sachar. Hai que ir aí todos os días e con outro, falar con eles, convencelos. Quere decir, preguntaban como facemos. O primeiro que hai que facer é falar o linguaxe da xente.
Eu non podo chegar ali como agrónomo, como enxeñeiro da Xunta, e falarlles con esdrújulas, con cosas así que me estará contando este. O outro que xa ven aquí a venderme outra moto. Vale, entón, eu a aprendizaxe que levo todo este tempo é chegar ao sitio, escoitar e falar a linguaxe que a xente te entenda. Vale. E con eso, eses proxectos que fixemos no 18-19, pois despois deu lugar a que fose máis fácil facer a aldea modelo, porque xa tiñas, digamos, ese primeira traballo de convencer a xente, xa había unha experiencia, que isto non me viñeron vender ningunha moto, viñeron e fixérono e está feito. Entón é moito máis rápido, moito máis doado facer o seguinte. E se agora seguimos, pois seguramente os de outro lado da parroquia de Porendos, pois tamén xa queren seguir outro proxecto, porque lle viron os resultados a este. Vale. Entonces, non sei se contesto como facemos, como conseguimos, pero o primeiro lugar é chegar ali e convencer a xente. E como convences a xente? Pois primeiro escoitándoos, pero outra clave é ter o axente local, porque se non tes naide conocido, non ten por que ser o alcalde. Ás veces o alcalde pode ser bo ou pode ser malo, porque dependendo de onde vayas, bueno, primeiro ten que ser bo no sentido de que el ten que estar convencido do que vamos a facer. Se vamos alí e xa digamos, a súa persoa de referencia que poden ter na primeira administración que toca a un veciño é o alcalde ou a alcaldesa. Se xa esa figura xa empeza a mirar mal ou que non o ve, pois entonces é mellor coller a carpeta e marchar para outro sitio. Vale. Pero aínda así, despois, se el o ve, aínda tes que chegar á aldea, á parroquia, e encontrar, porque en cada aldea, en cada parroquia, hai unha, dúas, tres persoas de referencia, para todo. Eso é claro. Entonces, con esas, identificando eses axentes, podes chegar despois ao resto das persoas afectadas e avanzar. Pois ese proxecto de mobilidade, bueno, pois, vedes hai o nivel de parcelamento que hai para 21 hectáreas, 185 parcelas, estamos falando de 1000 e pouco metros por parcela, 85 titulares catastrais, reales foron máis de 100. É dicir, en Galicia temos o catastro. Eu sempre me digo, sempre digo, o catastro é moi malo. Pois sí ou non, depende do concello, depende, pero é o que temos. Entón é a primeira base de partida. Pode ser moi bo, moi malo, regular, dependendo de quen fixera o catastro nese concello e como se implicaran. E tamén como se implique despois a cidadanía en mantelo actualizado. Porque é obriga dos titulares manter o catastro, eso dice a lei de catastro, vamos. Vale. Vedes que non hai moita diferencia, o sea, é o mesmo territorio, na aldea modelo, pois tamén estamos falando de 1000 e pico metros de superficie de media por parcela. E que se me queda das aldeas modelo? Bueno, por eso falaba do alcalde, porque as aldeas modelo, a diferencia de outros instrumentos da lei, ten que partir a iniciativa do Concello. O Concello é quen solicita que se faga a aldea modelo. Entonces, a partir de aí, porque nosotros pode partir dun particular ou simplemente da administración. Neste caso, implícase o Concello. Bueno, como presentación, rematei. Tiña aí un vídeo preparado, porque creo que explica bastante mellor do que o traballo que se fixo que poda falar eu. Entonces, se o poden poñer, e despois, se alguén ten que preguntar, pois aquí estamos para...
Vídeo a presentación. Este micro funciona. Con esto finaliza a presentación da aldea modelo que vamos a visitar agora en autobús, que xa está aquí esperando. Para a audiencia online que non ten a sorte de visitar Francos de Proendos, é agora o momento de se ten algunha pregunta que queiran facer os online, que poden levantar a man e podémoslos poñer para toda a sala, así que damos un momento a ver se alguén quere preguntar. Creo que a pregunta de Daniel xa foi respondida. Entón, non hai man levantadas. Hai man levantadas? Hai unha en sala. Hola, sí, una consulta. Ya cuando tienen la aldea modelo, después, ¿cuál es el modelo de negocio? ¿Quién está encargado y cómo se benefician los aldeanos? Non, ahora sí, vale. Pasei rápido por tempo, por eso explicábamos a importancia do Banco de Terras, porque a aldea modelo a forma que está previsto na lei que se explote, que se poña en produción é a través de arrendamentos. Neste instrumento as persoas propietarias dos terrenos que participan na aldea incorporan as súas fincas ao Banco de Terras e iso sale a unha concorrencia pública e aí os ganaderos ou persoas que queiran poñer a explotación solicitan e quen se lle adjudica o que vai facer é firmar un contrato de arrendamento con Agader para explotar eses terreos durante un tempo determinado, normalmente son 10 anos, e paga un alquiler. O arrendatario deste caso, neste caso Juan, que é o arrendatario de Proendos, paga un alquiler e nós cobramos ese alquiler ao arrendatario, ao produtor, e lle pagamos a renta ao propietario. Entón, neste caso, nas aldeas modelo,
no proceso ese que día desde longo, pois unha vez que o primeiro paso é declarar a aldea, o sea, facer o acto formal administrativo de declaramos esta aldea con este perímetro, pois entonces, que traballo fai a administración? O primeiro é faz un desbroce, víades aí as máquinas desbrozando. Recordade que estes proxectos son recuperación de terras abandonadas, o sea, na maior parte do terreo está abandonado. Entón, moitas veces, o primeiro que hai que facer é desbrozar xa simplemente para poder facer os traballos técnicos, para poder chegar, identificar parcelas, medir, etcétera, etcétera. Pero tamén para protexer a aldea dos lumes. As aldeas modelo é digamos, a plasmación práctica, unha plasmación práctica dese ditame que se saliu do 2017, dese Parlamento, que era, o obxectivo era, vamos a ver a forma de protexer as aldeas dos lumes. Como as protexemos? Pois poñendo en produción o ámbito que rodea a aldea. Se está en produción, pois queda a aldea queda protexida. Nos este ano, cos incendios que, bueno, que sabedes todos que houbo, por exemplo, Carzoá, que tamén ten unha aldea modelo. Esa aldea, a aldea en sí, as casas, salváronse polo proxecto da aldea modelo. Chegou neses días, bueno, falando co arrendatario a semana pasada, ali ardeu moito, o sea, todo o arredor ardeu. E eles non puideron quedarse donde era o ámbito da aldea, o ganadero non se puido quedar porque lle estaba ardendo cerca onde tiña a explotación e a vivienda. Entón marchou a defender a explotación e a vivienda. E o lume chegou ao ámbito da aldea modelo e aí apagouse solo. Naide foi a apagar a lume aí porque non podían atender os medios. Entón chegaron aí e apagouse solo. Por qué? Porque estaba, claro, se pasamos dun ámbito de matorral de 2 metros de altura, pois é un sitio que está con pasto, como vedes aquí tamén que está. Entón aí, ese é o obxectivo fundamental para que naceron as aldeas. E se veu que se conseguiu, vamos. E volvendo, o modo de explotación é, normalmente, nas aldeas suelen, hasta as que temos, non o 100%, pero a maioría de todas se explotan con ganadería en extensivo. A maioría son vacuno, aquí vedes que hai vacuna porcino, en outras hai ovino, cabras, pero a maioría son de vacuno e tamén porcino. E o modo de explotación é ese. Estendime na explicación, pero máis. Sí. De unhas aldeas aprobadas, pero que só hai 18, non sei se dixeche finalizadas ou Sí, cales son, por saber así. Dígoches que non. Pero que igual é o que son non o sabes, claro. Unha é de Trelle Toén, Concello de Toén, a outra é Moimenta, Carballeda de Avia, e a outra é Taboadela non sei o concello, cerca de Ourense, bueno, non sei agora o concello. Pero son esas aldeas, as tres, saíron a concorrencia pública, Covelo, Taboadela. A aldea Covelo, concello de Taboadela. Saíron a concorrencia pública e quedaron desertas, non houbo quen a solicitar. Antes, na pregunta que había polo chat de como convencemos a xente vaise convencendo. Para min, bueno, todo é difícil, pero dentro da súa lógica, tampouco nos vamos a... Pero para min o máis difícil é encontrar a parte productora. Eso é o máis difícil. Para min, vamos. De todo o que levamos aprendido, porque ao final aos propietarios, pois a mellor acabas convencéndoos, pero se non tes quen che vai a explotar eses terreos, non fixemos nada. Carlos, unha pregunta. Podemos entender a aldea modelo, non? Como se fora un living lab de algún modo, non? Ou, bueno, un proxecto micro no territorio, non? Como está previsto como irradia eso ao resto do territorio? É dicir, ao territorio circundante, é dicir, nun concello temos unha aldea modelo, pero temos moitas outras aldeas, non? É dicir, como
cómo se transfiere, digamos, ese resultado, ¿no? E se hai algo na lei que teña unha planificación un pouco máis arriba deso, non? Dos propios instrumentos, non? No sentido de que a solución non é unha única aldea, non? É única aldea, un polígono, varias cousas, non? Que fagan o territorio máis resiliente, non? Nun lugar concreto, non? Está previsto algo sobre eso? Hai algo deso na lei? Na lei hai múltiples proxectos. O sea, falábamos, moita xente definiu a lei como unha caixa de ferramentas, non? Que vas collendo a ferramenta que che vai facendo falta en cada caso, ou en cada sitio, ou as ferramentas, porque non é nin a aldea modelo vai ser a panacea para solucionar o problema, porque sabemos cantas entidades de poboación temos en Galicia, se multiplica, é imposible abordar. Os polígonos agroforestais tamén é unha ferramenta moi parecida, pero, bueno, xa se escapa máis do ámbito habitado, máis para espacio entidades, digamos, para... Como por agora o que de cerca me toca é sacar adiante as 21 que xa o sacamos e agora os 34 polígonos que temos en marcha. A nosa subdirección é pequeniña, vamos, non pode abarcar tampouco ao mesmo tempo todo. E os proxectos no territorio, pois, bueno, hai casos nos que non van adiante, pero onde vai adiante sí que hai peticións de poder seguir ampliando, facer noutro sitio. Mesmo parte dese 30% na aldea, que de primeiras non entra na aldea, di, non quero saber nada. En canto empeza a ver que está desbrozado, que o outro xa non se ten que preocupar de limpar as fincas todos os anos. O da renta é o de menos, porque moita xente, incluso moitos propietarios, ceden as fincas gratuitamente solo polo feito de que ve as fincas outra vez limpias, o sea, velas recuperadas, limpas no sentido de poñer en produción e recuperado o terreo, porque dadamos conta que, bueno, non se aprecia mellor ben no vídeo, pero aí había xestas de cortalas con motosierra, que nin siquiera a desbrozadora as leva, o sea, de 3 metros de alto. Quero dicir, esos son moitos anos de abandono. Non estamos falando de 5 nin de 10 anos, falamos máis de 30 anos de abandono. Entón, revertir todo iso, bueno, leva o seu tempo. Eu sempre digo que facer un símil da escola, pois que fomos de EGB, a lei ainda está en parvulitos casi empezando en primaria. Quero dicir, para tempos de ver os resultados, temos 4 anos de lei. Quero dicir, estamos falando de instrumentos, aldeas modelo, polígonos agroforestais, que cando chegas a un sitio, pero que me dices, que ides facer? Como se chama? Se lle dices, vamos facer a parcelaria, entón tú sabes de que va. Pero chegar a un sitio, poñer en marcha un proxecto, un instrumento novo, que se chama dunha maneira que nunca oíren falar deso. Pois o primeiro é o que dicía antes, sachar no sentido de facer o apostolado, convencer, casa por casa. Aquí o proxecto de mobilidade de Sober tocoume facelo a min. Aquí viñen moitos días. Tengo que tomar moitos cafés. Sí, tomar cafés, entrar ás cociñas, sentarse, tras do lume, todo eso. E marchar moitos días para Santiago, igual que viñen. Sí, con un café ou dous máis, pero igual que viñen. No sentido de nin papeles firmados, nin documentación, nin nada. Decíamos o jefe que tiña daquela, é que hoxe que? Pois hoxe nada. Claro, a mellor volvías o día seguinte, esa semente que poñeches ese día, recóllela ás 3 semanas. E o que está en Vigo, o que está en Madrid, o que está en Barcelona, xa falou co que está aquí, e xa conseguiche, pois que che firme el, ou mandoche os papeles firmados, ou mandoche por WhatsApp, non sei que, porque para eso tamén axuda a WhatsApp e correo e todo eso. Vale. Pois vamos dar paso a unha última pregunta en sala, e xa saímos a visita en autobús que está aquí, e despois volvemos aquí igualmente para comer algo e finalizar, o sea que os que estamos aquí podemos aínda seguir facendo preguntas, aínda vamos a visitar in situ, o sea que última pregunta e saímos. Hola, Perdón. nada, eu simplemente era, bueno, tiña escoitado falar do
modelo este de xestión do territorio das aldeas modelo, pero non moito e concretamente non conocía ningún proxecto. Entón, simplemente desde a túa experiencia, é dicir, porque un pouco participaches no proceso de posta en marcha desas aldeas modelo, e aínda que hai moi pouco tempo de tránsito desde que se empezou hasta ahora, si que hai moito, é dicir, polo que comentaste, de 18 de 21, pois é moito resultado. Pero eu chamoume a atención que fose un modelo que se centrara solo no territorio, é dicir, solo na ordenación do territorio, é dicir, e que non aborde outros ámbitos, é dicir, eu entendo que debía ser, bueno, é a miña opinión desde fora e non ten, que debía ser moito máis transversal, é dicir, incidir na gobernanza, incidir é dicir, na planificación socioeconómica, é dicir, todo eso. E sobre todo, tamén que fose un modelo que permitise a fixación de poboación. Entón, a pregunta é, hai moi pouco, reconozo que hai moi pouco tempo, pero vedes que este modelo está contribuindo á fixación de población, está contribuindo ao cambio de modelo de gobernanza, está contribuindo pues, o cambio de modelo económico, é dicir, pasar de modelos intensivos a modelos con creación de máis valor engadido, un pouco sería eso. En base ao que ti coñeces e a tua experiencia. Das que destas 18, bueno, o proxecto da aldea modelo tamén ten unha componente de, a ver como digo, unha visión máis ecoloxista do teu territorio, no sentido de con isto que vou dicir, que tampouco non quero que se interprete que falar en contra da concentración parcelaria, pero en concentración parcelaria o uso, vos vedes, bueno, os que coñecedes algo un pouco, chega a un sitio, dibuja camiños case con escuadra cartabón, por onde toque, e despois vamos, desfai como e volve a facer parcelas novas. A aldea modelo todo o contrario. Non se tocan víades aí, limpamos un camiño, pero quedou o camiño. Se vades hoxe, vades ver o camiño igual, bueno, o mellor non está tan limpo, pero vai estar ali os muros. Entonces, a aldea modelo mantén, digamos, a estrutura do territorio como está e non se fan actuacións invasivas para iso. Fijación de poboación, bueno, por exemplo, aquí, Juan teño unha explotación de hai moitos anos, pero ahora acabase de incorporar xa o sobrinho á explotación, a través de coller tanto o proxecto de mobilidade como a aldea modelo. Javier, na aldea do modelo de Meixide, na Veiga, el foise a vivir á aldea, que non estaba na aldea. Ten un ou dous empregados, que antes non tiña na explotación. O sea, non é en todos os casos, pero se en algún caso si se ve que xera unha actividade e xera, pois eso, polo menos a sangría vai a menos, que a ferida vai a menos ou que pare a sangría, porque, claro, hai moitas aldeas que cada vez que vamos, pois xa queda menos xente. Entón, nese aspecto, sí. E agora, máis de gobernanza, pois a ver si que xa non se debería dicir como se traduce ou como se pode traducir a... O que si vexo é que a miña experiencia, que é a miña, non vale para moito, nos propietarios si se vexe, eu vexo boa recepción con este tipo de... Polo que vos dicía antes, o de cobrar, incluso para eles é case un problema que lles pagan unha renta, porque a renta vai ser a mellor 1 euro ou 2 euros pola súa parcela. Eles poñen moito máis valor, dañen moito máis valor ao feito de isto que hai 30 anos ou 40, cando eu traballaba, estaba todo traballado, e recuperar eso. A mí me teñen contado aquí, pois, propietarios de aquí de Sober, que saliron por onde vamos ir agora, vale. Saliron, desde que estaba recuperado, que puideron andar polo camiño, que non levaban anos sin poder andar, que para eles valía moito máis todo iso, poder salir a ver como estaba eso antes, que non, xa só por iso xa mereceu a pena o proxecto.
E despois, bueno, xa estou acabando. Eu tamén podo reducir despois ali. Digo que unha das cousas que, bueno, pero claro, somos poucos, pero unhas cousas que estamos intentando facer agora, o que queremos facer, xa temos as aldeas prácticamente esas 21, pois, no sentido de acabadas, de dicir, chegamos ao obxectivo. Se fixo todo o traballo, se poñen en arrendamento. Facer un pouco de avaliación, a ver que cousas se fixeron ben, que cousas se fixeron mal, iso que tamén se falou antes no debate previo, porque é o único que tens que sacar un aprendizaxe para chegar a abordar outros proxectos, para seguir facendo aldeas, para facer seguindo polígonos. Se hai algo que sabes que non debes facer, pois no seguinte non o fagas. Bueno, pois agora sí pechamos, saímos de aquí. Moitas gracias a todos os que nos seguiron tamén online. Os que estamos aquí, pois podemos seguir o debate, bueno, ahora que vexamos a aldea modelo ali todos, pois bueno, xa xurdirán máis preguntas e nos podemos seguir mantendo. Así que recollemos aquí e imos.